por San Martiño faixo en agosto con castañas asadas en mosto. De Santos a Nadal é o inverno natural. En novembro a porta xeada na horta. A choiva no abril da millo da pan. O que cava en novembro o tempo perde. Marzo marzán, cara de can. Decembro mollado, xaneiro xeado. No mes do Nadal a carón da ladeira vaite sentar. Calor en agosto e auga en setembro. A carne de burro non é transparente. Outono chuvioso, ano copioso. En setembro comeza a chover, outono seguro é. Polo San Xoán, a sardiña moi ao pan. Ao feito peito. Comer e rañar, todo é empezar. Cando en marzo mallea, en maio marcea. A mellor leña está onde non entra o carro. Camiño longo e pasos pequenos. Non todos os días son martes de entroido. Po de xuño tormentoso será moitos desastroso. Marzo marzado, cada ovella co seu año. Auga lava, agasa malazán. As malas noticias chegan voando e as boas noticias chegan coxeando. Pasou o día, pasou a romaría. Hasta 40 no maio, non quites o salo. En marzo marzadas, vento e frío, sarabiadas. Agosto mollado, nin millo nin nabo. Río Miño, baixa caladiño, non me despertes o nome niño. Galiña bella, faigo caldo. De setembro a San Simón, non comas o mexillón. Máis vale páxaro un man que cento voando. Polo San Miguel, meto viño no tomé. En setembro non hai bella que non trema. A todo porco que gale o seu San Martiño. Non deixes pa mañá o que podas facer hoxe. En maio flores de moitas cores. No mes de abril fai quesos mil. Xente xoven, leña verde non se queima. O que gano sempre ten. Outono chegar, porco cebar. En abril espigas pil. Xaneiro, sete capas e un sombreiro. Amiguiño sí, pela vaca polo que vale. En xuño quente, millo valente. Cando chove fai sol, ando demo por favor. Nunca choveu que non escampara. En abril, o coco vai de... Xaneiro fora, máis unha hora. En novembro, faño matanza e encha panza. Se che pica unha lacrán, da igual que tomes pan ou viño que mañá te enterrarán. En abril, aguas mil. Que coas más non pode que acuda cos dentes. Onde non hai mata, non hai pataca. Se queres boa fama, que non che dé o sol na cama. Entre Santos e Nadal, o ben chover ou ben nevar. Entre marzo e abril, o cuco ten que vir. Se o cuco faltara, a fin do mundo voltara. O tempo vale ouro. Mentras falas, non come. Non hai pouco que chegue, ni moito que se acabe.